las vermellas pronuncia cocorocó. No sei docenas canellas pon ovos de moitas cores. A xente quere a decerto e gaba con mil honores. O seu amiño Lorenzo non canta cacaracá, ni viste de pluma branca, por iso la autoridad sentenza de capitala. Non canta cacaracá, ni viste de pluma branca, por iso la autoridad sentenza de capitala. A galiña azul. Querida Ana, estes días ando o pobo un pouco alborotado. Acórdaste dun rapaz que se chama Lorenzo e que andaba sempre na compaña dun can pequeniño de rabo zuro? Pois Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas na á dereita. É unha galiña moi bonita e moi rara. Pon ovos de cores, xa puxo 2 amarelos, 1 rosa e 3 verde mar. Ademais, non di cacaracá como as outras galiñas, senón que di cocorocó. E isto ten preocupadas as autoridades. Tan preocupadas as ten, que hai 4 días chegoulle un oficio a Lorenzo, pedíndolle que entregase a galiña polas boas. Lorenzo negouse, porque, aínda que lle din que só é para que a vexe un veterinario, o certo é que, segundo dixo o señor Casimiro, o porteiro do concello, a galiña van a matar. O alcalde, Manolito Listón, dixo nunhas declaracións que fixo para a televisión e para os xornais que non se podía tolerar a existencia dunha galiña azul. Porque, segundo Manolito Listón, unha galiña azul que pon ovos de cores e que di cocorocó en vez de cacaracá non é unha galiña como é debido. O caso é que o pobo anda todo alborotado e o pobre Lorenzo non levanta a cabeza. Antes paseaba todo contento coa súa galiña pola rúa, pero agora está na casa e algúns din que a galiña a ten disfrazada de branco para que non lla coñezan. Pero de certo, pouco se sabe. Eu non sei que vai pasar, porque os veciños están de parte de Lorenzo e da galiña. Non teñas pena, que xa che contarei en que queda isto. Lorenzo encárgame que che dea lembranzas del e da súa galiña azul. Querida Ana, sabes que se arranxou o asunto da galiña azul de Lorenzo? Verás, o día aquel que che escribín contándoche todo, resulta que a iso das 5 da tarde chegaron os gardas a buscar a galiña azul de parte de Manolito Listón. Ía moito sol e podía ser un día ben ledo se non fose pola pena que tiñamos todos. A xente congregouse diante da casa de Lorenzo, habería por aí máis de 1000 persoas. Eu tamén fun. A que non adivinas o que pasou? Pois o día anterior alguén discorreu que a maior maneira de arranxar as cousas sería tinguir de azul todas as galiñas do lugar, pintándolles de vermello 5 plumas da á dereita e despois soltalas arredor da galiña azul de Lorenzo. Como nos non temos galiñas na casa, eu fun mercar unha á feira da Llariz e tinguina de azul tamén. Cando chegaron os gardas, atoparon tanta galiña azul igual que non sabían cal era de Lorenzo. Só houve un pequeno despiste. Foi cousa de Leoncio que se trabucou e apareceu cunha galiña pintada de vermello. Cando xa viron os gardas, querían xa matar. Se o vises escapar coa súa galiña debaixo do brazo e berrando, para gustos fixeron os cores. Agora, o Manolito Listón di que cando chova todo se vai a arranxar, que as galiñas han perder o tinte e que entón xa veremos. Pero polo de agora vai moita calor e temos o verán enteiro por diante. De momento, Lorenzo anda mestrando a galiña para que, ao menos en público, aprenda a dicir cacaracá en vez de cocorocó. Claro que a xente do lugar ten un contrasinal para coñecer a verdadeira galiña azul. Xa cho direi cando veñas. Mañá voume de viaxe. Cando volva, seguireiche contando historias, que por aquí sempre hai algo que contar. Querida Ana, hola, ¿te acuerdas de la galiña azul de hace unos meses? Pues hoy llovió y todas las gallinas llegaron a su color original.
Y volvió el alcalde y se llevó a la gallina. Y Lorenzo está tan destrozado, pero la gallina... Pero en verdad estaba en la casa de Lorenzo y lo demás era un señuelo. Y la gallina de Lorenzo está a salvo. Querida Ana, te escribo porque se ha acabado o problema. Claro. Lorenzo, cando acabou o verán, xa tiña a galiña adiestrada. E o primer día de outono furon os gardas e xa só quedaba unha galiña de cores, a de Lorenzo. E Lorenzo enseñoulles o que lle había enseñado. Xa non dicía cocoroco en vez de cacaracá. Pero Manolito non estaba de acordo e Lorenzo propuso unha cousa. Que se deixaban vivila e a galiña mudábanse. Ela a galiña mudábanse. E Manolito aceptou o trato. E agora Lorenzo vive feliz coa súa gallina no pobo vicino. Estimada Ana, sinto non escribir antes, pero o avión averiouse e tivemos que esperar 3 días. Leoncio contoume que mentre estiven de viaxe choveu a cántaros, pero Gertrudis é unha xenio e ideou un plan para que as galiñas non se mollaran. A súa idea foi a seguinte. Primeiro, deu unha falsa alarma de incendio no pobo veciño para distraer os gardas. Despois, construiu un refugio para as 18 galiñas, baixo terra. E, por último, meteu as galiñas na enorme galiña. Iso está moi ben, xa que comeza a facer moito frío e no refugio as galiñas están moi quentiñas. Se queres, envíoche unha foto para que vexas o invento de Gertrudis. Estou desexando verte a semana que ven. Unha aperta, Faia. E tingas galiñas todas, tamén o Carlos Casares, non paran de aquí a colar azuis máis de 1000 pitas con 5 plumas nas as que a injusta sentencia evitan.